falar. Diga o que pensa. Esto tense que solucionar, joder. Dios sí. E canto antes. Bueno, pois, quen sabe, quen ten que sabelo, sabe o que estamos traballando para que se solucione o conflito da mellor forma posible. Moi ben. Por lo tanto, se eu teño esperanza que a teño, espero que vos a teñades tamén, e sobre todo que teñades solución. E así estamos traballando, eso vos lo aseguro. Estásenos acabando a paciencia. Estásenos acabando a paciencia. No que non se vos non sacade, que non se vos sacade, que non se vos sacade. Protegernos Eu dos penso tirones. que non ha de faltar moito para que... Máis vale, senón... Sí, pero eso dice desde moitos ámbitos, fai moitas horas e non vemos saída. Pero mira, non é só cousa de un, é cousa de vos, cousa da empresa. Vos podedes ter a seguridade que a podedes ter, e algún día se escribirá a historia, que estamos Me cago en diez. traballando hasta máis non poder para atopar unha solución xusta. E penso que non se vai tardar, xa veréis. E cal é a Bueno, pues solución non descanse todo o fin de semana. Eu non Traballe de seguido. Eu non son membro do comité, o único que son un animador para que haxa acordo e para que haxa conversas e que haxa un acordo que se acepten as partes, onde todos queremos deixar algunha pluma, todos, que señan as menos posibles. Bueno, vamos, solo vídeo. ¡Despedidos!